anos 60 foron unha época de axitación e mudanzas nos Estados Unidos. Cobra forza contra a cultura, un movemento que crece ao carón da loita polos dereitos civís, as protestas contra a guerra en Vietnam, a busca de modelos da vida alén do capitalismo, unha crecente industria das drogas recreativas e unha mocidade activa. Todo isto é ben sabido e estudado, mas o que aínda pasa desapercibido é que dentro dese movemento da contracultura figura un dos deseñadores máis influintes do século XX, un creador que fuxiu de Galicia cando era neno tras o golpe militar fascista do 36. El é Víctor Moscoso. Víctor Moscoso nace en Vilaboa, na Coruña, no ano 36. A súa familia ten que deixar o país ao remate da guerra e se instalan en Brooklyn, en Nova York. Ali se forma como grafista na Escola Cooper Union e posteriormente na Universidade de Yale, onde ten como mestre a Joseph Albers, co que aprende a interacción da cor, que é fundamental para entender a súa chega posterior na gráfica psicodélica. El viaxa a San Francisco no ano 59, atraído pola cultura beat e pola Escola de Arte Figurativa da Costa Oeste, pero non será ata 6 anos despois que a aparición do movimento psicodélico que logra realmente manifestarse como artista a través da gráfica. Víctor Moscoso é un galego exiliado, aínda que é un exilio que ele acomete con 4 anos. O caso é que o seu pai, cano de Alcume, dentro dos veciños de Vilaboa, chamabas así por ser fillo do americano. O seu pai estivera emigrado en New Jersey e, por tanto, el conservaba a dobre nacionalidade. No ano 36, máis ben, no, máis cara ao final da guerra, un día na taberna a Guardia Civil dille: «Cano, ándate con ollo que veñen por ti». E o seu pai, o pai de Moscoso, ten que emigrar, ten que exiliarse ante a certeza dunha morte que lle anuncia a propia Guardia Civil. Entón, ao cabo de varios anos, marchan alá para reunirse con él en Nova York o neno Víctor Moscoso e a súa nai. Conservan aínda o billete de barco. A cidade da Coruña acolle a primeira exposición que se fai en Europa sobre a figura de Víctor Moscoso. Consérvase dentro do billete co que viaxou a América aos seus innumerables cartéis de rock psicodélico. Víctor comeza a estudar desde moi novo en escolas de tipo técnico en Nova York, e aí xa se vai especializando no que daquela se chamaba arte comercial. Pero pouco a pouco Víctor rexeita esa cuestión de arte comercial, que sería o equivalente ao que hoxe é o diseño gráfico, e vaise dirixir cara ser un pintor de cabalete, un artista plástico tradicional. Pero mesmo así, el chega a estudiar en Yale, é dos primeiros do seu barrio que acada esa categoría de universitario. En Yale ten como profesor a Joseph Albers, un dos grandes profesores que foran da Bauhaus europea, ¿no? E aí vai aprender con Albers o que é a teoría da interacción da cor e o uso da cor de maneira xa, chamémoslle, científica, ou polo menos a partir da experiencia deste gran mestre que foi Joseph Albers. Pero armado xa con esta bagaxe cultural e un pouco influído pola lectura de No Camiño ou Na Estrada,
como podemos traducir a obra de Kerouac, pois Moscoso decide dar o salto á costa oeste e ali conecta, digamos, co que está a ferver. A música é a catalizadora de todo ese movimento contracultural que está a rebulir en San Francisco, sobre todo. ¿No? A serie que Víctor Moscoso realiza entre os anos 66 e 68 en San Francisco, a serie de cartéis para concertos de rock, supuseron unha ruptura no que era a gráfica do século XX. O uso das imaxes descontextualizadas, a incorporación da ilesibilidade como un xeito de comunicación, o uso das cores complementarias, puseron de algún xeito patas arriba algunhas dos dogmas aceptados polo deseño moderno e marcaron unha curva na evolución da gráfica do século XX. Xa dixen que a música é a catalizadora de todo este fervedoiro. Lembremos que hai grupos musicais, cantores ou cantoras que son parte mesmo da nosa mocedade. Non hai máis que decir Doors ou decir James Joplin ou Grateful Dead con Jerry García, outro descendente de galegos, para decatarnos do que estaba a ocorrer en San Francisco. As salas de concertos precisan comunicar a súa actividade e comezan a contactar con artistas, neste caso Moscoso é aínda un pintor de cabalete, para que lles fagan os cartaces para difundir ese chamado a acudir aos concertos. Aí vaise criando, entre os varios artistas, vaise criando unha nova linguaxe que se caracteriza polo uso de cores estridentes, de bellas letras de carácter modernista que volven a ser reelaboradas por esta xente, reciclando mesmo fotos da Belle Époque, sobre todo, moita imaxinación na rotulación, que acaba creando unha linguaxe casi encriptada, pero que os siareiros dos concertos converten nunha verdadeira imaxe xeneracional. De feito, é moi curioso porque ao pouco empeza o fenómeno do coleccionismo de cartéis. E Moscoso chega a pactar coas salas de concertos o seguinte contrato. Bueno, eu vouche traer cartéis impresos, non che vou cobrar nada, pero me deixas os dereitos para eu poder vender os cartéis. Naturalmente, ese coleccionismo e esa venda do que, mesmo por correo, pois crean o fenómeno do que, cando éramos novos, decíamos os postres. É dicir, son cartéis que non teñen xa unha funcionalidade estricta de anunciar tal concerto, senón que se convirten, digamos así, nos novos cadros da mocedade. O mesmo Víctor Moscoso deseñou o cartel para esta exposición que ten lugar na Fundación Luis Soane da Coruña. A partir de outubro, a mostra comezará a viaxar polo Estado español. Esta é a primeira exposición de Moscoso en Europa. Afortunadamente é unha cuestión fácil hasta certo punto porque os cartéis son fáciles de enviar e de tal. De feito, o Concello da Coruña con esta exposición adquire para o patrimonio municipal unha colección importante desos cartéis. Co cal, pois xa só por iso a exposición pagou a pena
organizala, non? Claro que Moscoso é moi pouco coñecido, entre outras cousas, porque, inda que é un capítulo case da historia do deseño gráfico, bueno, estamos a falar dunha disciplina moi pouco coñecida por un público amplo, non? Pero está ben que así sexa, que esta exposición o traia aquí, sexamos quen de recibilo con 84 anos e de celebralo como un galego retornado máis, digamos. O estilo de Víctor Moscoso foi rompedor. Por exemplo, unha característica distintiva súa é o uso das cores complementarias. Pero non só das cores complementarias, sino de deixar toda a forza gráfica do cartel no contraste cromático, deixando de lado o contraste lumínico, que é algo totalmente inusual en artes gráficas. Quizáis unha das pezas máis coñecidas e máis valoradas de Moscoso sexa esta que temos aquí, que é a de Chambers Brothers, ese rostro en primeiro plano que leva toda a rotulación aos lentes que ten posto a señora. Pero, sin embargo, non é a peza característica de todo o período de Víctor, senón que está quizáis máis próxima á sensibilidade actual. Mesmo así, segue sendo unha peza mestra, pero hai outras cousas moito máis radicais de Moscoso nas que casi fai desaparecer o tipo de letra, que aparentemente nada se lé, ata que pouco a pouco descubres que hai unha mensaxe escrita, non? Cando Víctor Moscoso realiza esta serie de cartéis no ano 67, moitos dos grupos de San Francisco non sacarán sequera o seu primeiro single. Polo tanto, tanto en América como en Europa, a primeira noticia deste movimento psicodélico chegou a través da gráfica. Víctor Moscoso é, polo tanto, un dos artistas que lle puso rostro á contracultura na súa vertente máis ácida. Sexo, drogas e rock and roll é un dos lemas que circularon a partir de entón. É dicir que a cultura xuvenil daqueles anos estaba tamén a descubrir esos estimulantes en parte tradicionais noutras culturas, pero que na cultura occidental era unha novidade. E isto dáballes, o uso desas drogas dáballes tamén bueno, pois outras visións nas que a mente voaba ou discurría por paisaxes psicodélicas e paisaxes imaxinadas, non? No cerebro distorsionado polas drogas. Isto ocorría no mundo da música tamén. E a ligazón entre música, drogas, rock and roll e arte gráfica, pois é o que tamén marca a cultura gráfica dese momento. Víctor Moscoso é un dos deseñadores gráficos máis orixinais e influentes do século XX, e a nosa terra é a primeira en acoller a maior exposición retrospectiva do autor ata hoxe. Mais, como podemos definir o vínculo de Moscoso con Galicia? É moi común nos últimos tempos, a raíz da exposición, falar do deseñador galego, Víctor Moscoso. Eu creo que hai que ter en conta que sí, efectivamente, Víctor Moscoso é galego de nación, pero non é un deseñador galego. É un deseñador formado en Norteamérica e que, ademais, desenvolve a súa trayectoria en California, non? Concretamente en San Francisco. Por tanto, digamos que Víctor é un galego que é deseñador californiano. So you think you can tell
heaven from hell, blue skies from pain. Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a veil, do you think you can tell? Did they get you to train? This is